vos preguntástedes como funcionan os submarinos? Como é posible que eses aparellos xigantes consigan realizar na auga movementos de ascenso e descenso? Hoxe, imos volo explicar cun pequeno experimento. Estade atentos, raparigos! Este experimento sustentarase no principio de Arquímedes e de Pascal. Principio de Arquímedes. Este principio valora as consecuencias da forza que as moléculas dun fluido exercen sobre un corpo sumerxido. Neste caso será un mini submarino, e desta forma o principio de Arquímedes enunciarase coa ecuación que podedes observar. Cando sumerximos un corpo nun fluido existen tres situacións. 1. Que o módulo do peso sexa maior que o do empuxe, polo tanto, afundirá. 2. Que o módulo do empuxe sexa igual que o do peso, polo tanto, quedase exactamente á profundidade onde o situemos. E 3. Se o módulo do empuxe é maior que o peso, o corpo flotará. E chegamos agora ao principio de Pascal, que é aquel que explica como responde un líquido cando se exerce presión sobre el. Así, o principio de Pascal afirma que a presión exercida sobre un fluido incomprensible, é dicir, que o seu volume varía moi pouco ao exercer presión sobre el, situado nun recipiente cerrado de paredes ríxidas, transmítese con igual intensidade en todas as direccións e en todos os puntos do fluido. Poñámolo en práctica. Antes de apertar, os globos e a porca flotan debido a que o peso é contrarrestado pola forza de empuxe que exerce a auga da botella. Ao apertar a botella, os globos énchense de auga, aumenta a presión e o corpo descende. E ao deixar de apertar a botella, a auga sae dos globos, o peso disminúe e o corpo ascende. Adeus.